días, aquí estamos un día más, martes, para empezar las clases de pilates diarias, todos los días hasta viernes, de momento por las mañanas, de 11 a 12, por las tardes, aeróbic de 5 a 6, ¿vale? Pues nada más, vamos a empezar a clase de pilates diaria. E, como sempre, vamos a corregir postura, vamos a empezar sempre de pé dereito para practicar os movimentos típicos de pilates. Vale? Corregimos postura de pés separados un pouquiño, alineados, perniñas estiradas, barrigiña un pelín apretado, a espaldiña o máis reta que se poda, vale? A pelvis ben colocada, sin meter hacia atrás, nin hacia adiante, vale? Os ombros abaixo, sueltos, caídos, pero un pouquiño retrasados, vale? E o cuello un pelo un pouquiño largo, pero non largo por adiante, vale? Non estiramos por adiante, estiramos por atrás. E miramos de frente, vale? E desde aí vamos a empezar a coller aire simplemente polo nariz, hinchar os pulmóns e soltar despacillo pola boca, que nos leve tempo, que vaya fluido, non facer moita forza, que vaya fluido aí. Collemos aire e recordar que estes ejercicios de respiración poden facer sentados tamén, sin problema ningún. Este sí que é para todos os públicos. E soltamos o aire despacillo pola boca. Collemos aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, subimos o aire hacia arriba, non abrimos a barriga hacia fora, os pulmóns arriba, as costillas. E ao soltar, sí que vamos baixando despacillo o aire hasta soltar totalmente e vaciaros os pulmóns completamente. Veña, volvemos a coller aire polo nariz e soltamos despacillo o aire pola boca. Collemos de novo aire polo nariz e soltamos despacillo o aire pola boca, porque na siguiente respiración cambiamos un pouco, vale? Collemos aire polo nariz da mesma maneira, como sempre, pero antes de soltar metemos o ombligo a espalda, apretamos o ombligo e soltamos o aire despacillo. Relajamos a musculatura da barriga para coller aire. A todo isto corregir postura, Ombligo a espalda, apretamos e soltamos despacillo o aire pola boca. Relajamos de novo a musculatura da barriga, collemos aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben o peito e ao soltar ombligo a espalda, barriga para dentro, mantémola apretada e soltamos o aire despacillo pola boca. Relajamos barriga para coller aire de novo e repetimos 2 veces máis, barrigiña para dentro e ca barrigiña ben apretada soltamos aire. Recordar que se estades sentadas ou sentados tedes que metervos a espalda recta, pés, rodillas dobladas, pés dereitiños, espalda recta, tronco hacia diante, hombros atrás e cuello estirado, que estamos sentados. Veña, collemos aire de novo e metemos a barriga hacia dentro para soltar aire totalmente. Porque na siguiente respiración vamos a cambiar, vamos a coller aire, hinchar o peito, abrir ben esas costillas e antes de soltar empujamos como se estuéramos no baño facendo unha lixeira forza, activamos esa musculatura, mantémola tensa mentre soltamos o aire completamente. Relajamos esa musculatura de novo sempre para coller aire. Empujamos como se estuéramos, repito, no baño facendo unha lixeira forza, mantemos apretado e soltamos despacillo o aire. Relajamos para coller. Empujamos e soltamos. Relajamos, repetímolo 2 máis. Collemos aire,
apretada, lixeiramente, non moito, pero bajo, que se note. Vale? E repetímolo unha vez máis, collemos aire, empujamos e soltamos. Porque na seguinte respiración olvidámonos de meter o ombligo para dentro, olvidámonos de empujar como se veramos no baño facendo unha lixeira forza, depois facémoslo todo ao mesmo tempo, e agora vamos a outra parte, coller aire, e antes de soltar, contraer o suelo pélvico, axudándonos nos glúteos, o suelo pélvico, simulando que estamos simplemente cortando a jardineira do baño, estamos no transcurso, queremos cortar a mitad do acto, e apretamos e activamos glúteos, esa musculatura que nos saca todo aí abaixo, mantémola, mentre soltamos o aire despacito. Relajamos todo completamente, collemos aire, corregimos postura, contraemos o suelo pélvico, axudámonos nos glúteos, mantemos cerrado a apretada aí abaixo fuerte e soltamos o aire despacito. Cuidado non perder a postura. Relajamos, collemos aire de novo, contraemos o suelo pélvico, glúteos, e soltamos despacito o aire. Repetímoslo 2 veces máis e despois combinamos as 3 ao mismo. Corregimos postura, collemos aire, contraemos o suelo pélvico, de momento, axudámonos nos glúteos, soltamos, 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 relajamos, collemos aire, e facemos a última. Contraemos, cortamos a jardineira do baño, apretamos glúteos e soltamos. Por que? Agora facemos todo ao mesmo tempo. Vamos coller aire, metemos o ombligo para dentro, empujamos, contraemos o suelo pélvico, glúteos tamén, todo ben apretado, e soltamos o aire despacito. Relajamos todo por completo para coller aire, ombligo a espalda, empujamos, suelo pélvico, glúteos, todo. Perdonade, pero volve o vídeo a pasar delante, cortouse a conexión, non sei que pasa, cas leñas, cas redes telefónicas, coa DSL, pero continuamos, vale? Vamos a generar 2 vídeos, pero sabedes que acabar un, pois empeza o outro. Sinto que pasará eso, pero non son cousas que pasan, porque todo o mundo está conectado, teletraballo, todo saturado, as líneas, non sei que pasa. Continuamos. Veña, collíamos aire, metíamos o ombligo, empujamos, contraíamos o suelo pélvico, glúteos, con todo ben apretado, e soltábamos o aire despacito. E repetíamoslo unha vez máis. Collemos aire, a barrigiña, empujamos, suelo pélvico, glúteos, todo ben apretado, e soltamos aire, despacito. Vale? E desde aí vamos a empezar con movimiento, corregimos postura, apretamos o ombligo, corregimos, collemos aire, barrigiña para dentro, e vamos ao de sempre, facer ese relajamiento e mobilidade da nosa espalda. Aí abaixo, toda a tensión de ombros, brazos e cuellos. E desde aí collemos aire, metemos a barrigiña para dentro, e vértebra a vértebra, desfasendo a postura de abaixo a arriba, vamos subindo, vamos subindo, vamos subindo, hasta corregir totalmente a postura. Eliminamos pernas, hombros, barrigiña e cuello, totalmente rectos, rectas. Collemos aire, apretamos o ombligo, a barrigiña vai para dentro, primeiro baixamos o cuello, adelantamos os hombros, vamos redondeando dorsales, lumbares, abaixo, brasillo suelto, hombros e cuello. E desde aí collo aire, apreto a barrigiña fuerte, veño desfasendo a postura de abaixo, arriba, abro o peito, estiro o cuello, corrijo postura. E desde aí collo aire, apreto a barrigiña, baixo o cuello, ombros, brazos, e vou abaixo. E desde aí
miña espalda, aplano unha vértebra contra a outra, meto no seu sitio e corrijo postura finalmente. Volvo a coller aire, e meto a barriguinha para dentro, e baixo o cuello, e vou facendo esa mobilidade toda das vértebras da miña espalda de arriba a baixo, e collo o aire, apreto a barriguinha e fago o mismo de abaixo a arriba. Veña, sinto como se fai un lixeiro masaje, como se descontractura, como se relaja toda a miña espalda. E collo o aire aí abaixo, apreto a barriguinha, e subo, e fago a última, collo o aire, apreto a barriguinha, baixo o cuello, ombros, redondeo a espalda, miro o ombligo, e baixo, aí, e desde aí volvo a coller aire, apreto a barriguinha, e subo aplanando vértebra a vértebra cos ombros adelantados, cos brazos caídos, para cando chega a altura dos meus ombros os coloque no seu sitio, e cando chega a altura do meu cuello o coloque tamén no meu sitio, vale? Vou un poquinho cos ombros, collo aire, subo ombros, escápulas, contrae a musculatura, baixo soltando. Elevo ombros, escápulas, subo, contraio toda a musculatura, suelo pélvico, como vimos nos exercicios primeiros, e ao soltar, ombros con todo ben contraído, e baixo. Collo aire mentre subo, apreto toda a musculatura e baixo os ombros a medida que solto aire. Collo aire de novo, subo, apreto toda a musculatura, o meu corsé que teño ben activado, que é o que me permite manterme estable e que o meu movimento fluya a partir da forza da barriga, da estabilidade que me dá esa musculatura. Collo aire e repito 2 veces máis. Apreto todo fuerte, descanso, baixo unha e fago a última. Collo aire, subo ombros, apreto todo, descanso 2. Doblo rodillas, apreto muslos, corrijo postura de espalda, abro o peito, subo brazos, meus brazos a altura dos meus ombros, collo estirado, rodillas ben dereitiñas, peito aberto, con todo ben contraído, porque vou coller aire, vou a seu lado, inclino o meu tronco, meu cuello, levo o brazo por riba da miña cabeza, e inclínome todo lateralmente que poda, pero a miña pelvis e as miñas rodillas quedan alineadas aos meus pés mirando de frente. E ao soltar, contraio toda a musculatura, e devolvo tronco, brazos e cuello. Collo aire, vou hacia outro ladiño, lexos, vale, que non me cae este brazo, apreto toda a musculatura e devolvo tronco, brazos e cuello. Importante neste ejercicio ter as rodillas un poquinho dobladas. Collo aire, vou hacia outro lado, apreto a musculatura toda e devolvo tronco, brazos e cuello. Manteño un poquinho as rodillas dobladas e veño vou hacia un ladiño, apreto fuerte e devolvo tronco, brazos e cuello e fago 2 máis, unha por un lado, apreto e devolvo, última, apreto e devolvo. Cansan un pouquinho os brazos, intento aguantalos, se non me queda máis remedio descanso, pero se aguanto, levo as palmas de frente, abro o peito, corrijo a postura. Na mesma postura de rodillas e pelvis, vamos facer un movimento de rotación sobre un eixo que é a nosa columna vertebral e desplazamos hacia un lado e hacia outro moi poucos grados, moi pouca rotación e mantendo a pelvis rodilla de frente, vale? Simplemente giramos en bloque, brazos, tronco e cuello. As rodillas quedan mirando de frente. Apreto todo fuerte e devolvo. Vou para o outro lado. Non vamos os brazos para diante. Non, os brazos acompañan o movimento de tronco. Apreto. Imaginaremos un eixe imaginario que sube desde a nosa cabeza
hasta a nosa parte baixa da columna, pois esa é o eixo, donde debemos rotar, pero mantendo a pelvis de frente, rodillas de frente, a pés de frente. Para que? Para que mentre facemos o giro de tronco solamente, non de cadera. Apretamos e devolvemos. Vamos dúas máis, unha por un lado, apreto fuerte, devolvo. Vamos a última, que xa me cansan moito os brazos, nos cansan moito os brazos, para descansar eses ombros, apreto, descanso. Baixo brazos, estiro pernas, vale? E cambio de ejercicio. Correcto postura, de pés, barriguinha, hombros, cuello. Fago a miña sentadilla para fortalecer ben as miñas pernas e os meus glúteos, vale? E collo aire e vou ben hacia atrás, ca espaldinha reta, levo a pelvis todo o que podo hacia atrás, dobro ben esas caderas, vale? Apreto a musculatura toda de muslos, glúteos, suelo pélvico, barriguinha, mentre solto aire subo. E métome totalmente dereita e miro de frente, vale? Collo aire e vou hacia atrás, podo baixar un poquinho máis que antes, apreto, e solto, estiro ben o cuello como permanentemente en todas as clases, en todos os ejercicios hasta o final da clase, como se me tiraren, sempre o cuello deixo por atrás. Intento corregir a postura, fortalecer esa espalda, apreto, arriba, vale? 3, e vamos, apreto fuerte, solto aire ao subir, 4, e vamos, apreto, 5, e vamos, dúas máis, por exemplo, apreto, 6, fago a última, apreto, e 7. Sigo os meus exercicios de pernas para estirar a parte de atrás e para estirar un poquinho a parte de adiante, de alguma maneira, vale? Pois veña. Correjo a postura e primeiro por adiante, dou un pasiño hacia atrás, vale? Os pés alineados, separados un pouco, barriguinha apretada, ombros atrás, collo estirado, brazos de diante, collo aire baixo rodillas, apreto, e subo. Pero vou complicar un poquinho máis. Collo aire baixo rodillas, subo o brazo, abro o peito e estiro o cuello. Apreto fuerte e subo. 2. Apreto. 3. Apreto. Solto. Aire. 4. Apreto. 5. Última. Apreto. E 6. Vale? Bom? Co muslo de outra perna e glúteo de outra perna tamén, vale? Paso atrás, sin descuidarme, ter a miña espalda reta e contraer a miña musculatura sempre de ter os meus ombros no seu sitio, o collo ben estirado e alineado, vale? Cada ejercicio que fago teño que estar atento a toda a postura do meu corpo. Veña, collo aire e subo, digo baixo, apreto e subo. E agora combino cos brazos tamén. Apreto. Se os brazos non me van ben porque teño unha lesión de ombro, pero este ejercicio que me ben para as pernas, por favor, os brazos así, vale? Apreto. 2. Apreto. 3. Apreto. 4. Fixamos 6, pois seguimos por este lado 6 tamén. Apreto. Último. Apreto. Vale. Descanso. E agora, un poquinho de estiramento aquí destas pernas. Por atrás, vale? Entre o glúteo e pasto por parte posterior da rodilla por atrás das pernas, vale? Rodillas dobladas. Ahora baixamos a espaldinha recta, vale? Aí. Pois ben, como estuviéramos a espalda apoiada en algo que nos obligara a ir recto hacia abaixo. Collemos aire, sempre rodillas algo dobladas, estiramos cuello, peito, alerto marchiño, sueltos, ombros atrás, apretamos, soltamos aire, vimos en bloque, a barriguinha ben apretada, aí quedamos.
os ombros, os brazos van ao seu sitio, porque temos a espaldilla totalmente recta, vertical. Collemos aire, baixamos, peito aberto, barriguinha, cuello largo, rodillas algo dobladas, brazos perpendiculares ao suelo, a mesa totalmente como a espalda como unha mesa, totalmente onde se poda comer. E ben, vamos a coller aire, baixamos, apretamos a musculatura, subimos en bloque, vale? Moita forza de pernas, barriguinha, glúteos. 3, collemos aire, baixamos, apretamos, soltamos. 4, podo facer dúas veces máis, apretamos. 5, vamos á última, apretamos, soltamos. E 6, estiramos perniñas, corregimos postura e cambiamos, vale? Vamos a cuadrupedia, 4 patas. Vale, desde aí, corregimos, rodillas debaixo das miñas caderas, pés separados á altura das miñas rodillas, brazos estirados, palmas debaixo dos meus ombros, e todo alineado por un lado, mano, rodilla, pierna, pé, e por outro lado igual, vale? E agora a espalda, acordarse que se metemos a pelvis hacia atrás, metemos chapa, vale? E se facemos este movimiento, quitamos, pues corregimos a espalda, e unha postura intermedia, onde teña a miña espalda apoiada, e non meto chepa, abro un pouquinho o peito, húndome un pouquinho o peito, levo os ombros, as escápulas un pouquinho hacia atrás, corrijo a miña espalda, e estiro o meu cuello, vale? Non me deixo caer, me miro hacia arriba, estiro, miro de frente entre os meus brazos, entre as dúas miñas mans, vale? E veña, empezo, collo aire, aperto moi forte a barriga, e ao soltar, levo unha perna forte atrás, muslo, glúteo apretado, brazo contrario diante, palma, hacia dentro, e cuello estirado, e aguanto. Collo aire ao baixar. E solto, polo outro lado, perna e brazo. 2, vale? Escoliosis, é importante este ejercicio. E vamos. 3. Apreto fuerte, solto. Aire, mantéñome, aguántome. Mentre soltaba o aire, despacillo, acórdome. Collo aire, apreto e vou por un lado. Collo aire, apreto e vou por outro. Apreto e vou por un lado. Corrijo, apreto e por outro. E veña, fago varios destes ejercicios importantes. E vou por outro. Veña, e agora sí que fago dous máis. Un, por un lado. E outro, polo outro. Vale? E desde aí, podo coller aire e ao soltar, acordame que podía girar unha perna hacia fora, estirar un pé e alinear o meu brazo debaixo do ombro e a miña rodilla que gira un poquinho hacia fora e o meu pé por un mismo lado da colchoneta, vale? E a abrir o peito. E desde aí podo coller aire e ao soltar giro a palma e subo un poquinho a perna, peito aberto, o collo que non me cae. Collo aire baixo a perna, subo o brazo a palma de frente. E ao soltar, 2, 3, non subo moito, 4, 5, 2 máis. Una, última, collo aire e ao soltar, vou abaixo. Eu vou por este lado,
porque quero girar para que vos me vexades de frente, vale? E desde aí, collo aire e ao soltar, vou, giro a perna, rodilla, pivoto sobre a miña rodilla, levo a perna hacia atrás, e alineame por un lado, o meu brazo, miña palma, a miña rodilla, o meu pé, por un lado, abro o peito, e desde aí collo aire, dixemos, apreto toda a musculatura, abro o peito, collo que non me caia, giro palmas, baixo o brazo, subo perna, un poquinho do suelo, una, descanso perna, subo o brazo, palma de frente, apreto toda a musculatura, soltar, giro palma, baixo un poquinho o brazo e descanso un poquinho a perna, con perna ben apretada, vale? 2, e vamos, 3, suelo o peito, cando solto o aire contrario, acórdome, 4, fago 2 máis, 5, vou a última, e 6. Collo aire e ao soltar, cambio de postura. Volvo co quadrúpedo, vale? E desde aí, veña, estiro unha perna, doblo unha rodilla punteira hacia arriba, a miña perna a altura da miña cadera, e desde aí collo aire, e ao soltar, arriba. Collo aire baixo un pelillo, e ao soltar contrario toda a musculatura, arriba. 2. Apreto. 3. E vamos. 4. E última. E 5. Descanso. E vou polo outro lado. Estiro perna, doblo rodilla, e desde aí collo, apreto fuerte, solto aire arriba. 1. Baixo un pelillo, casi nada, e ao soltar arriba. 2. E vamos arriba. 3. Arriba. 4. Último, dixemos, e arriba. 5. Descanso. Corrijo postura. E desde aí, collo aire, e ao soltar, levo unha perna atrás, volvo a coller aire, e ao soltar, outra perna atrás. Baixo un pelillo, e desde aí aperto a barriga, abro o peito, estiro o cuello, collo aire, e ao soltar, collo aire, polo outro lado. Estiro o peito. Collo aire. E ao soltar, collo aire, preto. E ao soltar, se non me vai ver esta canción, non o fago, requiere moita forza. Collo aire. E ao soltar, 2 máis. Una, última, preto, e solto. Rodilla adiante e rodilla adiante. Corrijo postura e desde aí collo aire e ao soltar ahora aproveito o descanso con este ejercicio. Meto. Collo aire e ao soltar quito, arqueo, abro o peito e un poquinho hacia arriba, vale? Non arqueo de máis se teño molestias, aí abaixo, vale? E se teño molestias, tampouco arriba. E desde aí collo aire e ao soltar aire empezo a baixar cuello e a desfacer a postura, meter a enchepa desde abaixo hasta, desde arriba hasta abaixo. E agora collo aire e ao soltar basculo a pelvis desde atrás, arqueo a espalda, abro o peito e por último levanto o cuello. En un sentido e máis no outro, vale? E collo aire e ao soltar ahora empezo a flexionar o cuello, mirarme o ombligo, a acercar o meu hacia o esternón, o meu carrillo. Levanto o dorsal, basculo a pelvis hacia adiante e enroscome todo canto máis podo. E teño que volver a coller aire, apreto fuerte e ao contrario. Arqueo, abro o peito, hacia arriba. Volvo a coller aire e ao soltar baixo o cuello
ombros, pelvis hacia adentro, meto chepa. E veña, collo o aire, e o soltar, quito, collo o aire, e ahora, meto, e podo facelo 2 veces máis, veña. Collo o aire, apreto a barriguilla, quedo, abro o peito, e arriba. Fago a última. Vale, e volvo a unha posición, unha postura neutra da miña espalda. Corrijo postura, porque vou a facer a última aí, mirando hacia baixo en cuadrupedia, pero vou a facer un algo fuerte, vale? Si non nos vai ben, eliminade. Apoio os dediños dos meus pés. Apoio ben ese dediños fuerte contra a colchoneta. Collo aire. E ao soltar, arriba, ben arriba esa pelvis, abro o peito, estiro o cuello ben atrás, vale? Porque vou coller aí e vou me deixar vir hacia adiante, metendo o chepa, aguantando todo o meu peso con os meus brazos, con a rodilla, hacia mí, e mirando esa rodilla como ven hacia adiante, collendo aire, porque vou a dar un golpe fuerte con barriga, espalda reta e unha perna ben fuerte atrás, alineando espalda e cuello. Solto. 1, 2, 3, 2 más, 4, última, y 5. Descanso. Corrijo. Abro o peito, estiro o cuello e vou por outro lado. Traio, solto aí, aperto aí. 1, 2, 3, 2 más, 4, última, y 5. Corrijo, rodilla e rodilla. Vale, e ahora, si chegastedes hasta aquí, descansamos, que o temos un pouco merecido, veña, atrás. Adelanto brazos, abro o peito, estiro o cuello. E aguanto un poquinho, veña. Aproveito para sentarme ben atrás, adelantarme os brazos, abrir peito e dar un tirosillo de cuello largo por atrás. Vale. Incorpórome e métome de rodillas. Abro o peito, aperto barriga, estiro o cuello, alineo, subo, collo aire, vou atrás, apreto fuerte a barriga, solto aire diante. 1, collo aire, vou en bloque atrás, apreto fuerte a barriga, solto aire. 2, collo aire, vou atrás, apreto fuerte, solto aire. 3, apreto. 4, apreto. 5, 2 más. Apreto. 6, pongo a última. Apreto. Y 7, de descanso. Vale, vou a meterme boca abaixo. Corrijo a cuadrupedia, postura, perna e perna. Pero antes, baixo unha rodilla e baixo a outra. Teño as rodillas un pouco máis retrasadas, estiro os empeines,
E vou facer unhas pequenas planchas, unhas poucas planchas, pequenas non, unhas poucas planchas, cas rodillas apoiadas que non é tan fuerte, non me vai tan fuerte como cas pernas estiradas, vale? Quitolle peso nos brazos e collo aire, cas pernillas reta, abro o peito, baixo, teño que chegar ao suelo, co esternón, e ca frente, e co ombligo ao mesmo tempo. Non podo chegar primeiro a cadera abaixo, vale? Collo aire abaixo, ao mesmo tempo. E ao soltar aire, arriba. Podo apoiarme, ou, millor, non chegar a apoiarse todo. Collo aire baixar, apreto fuerte, solto, 2, apreto, 3, apreto, 4, que queira facer as planchas de outra maneira, que o faga. 2 máis. Apreto, última, apreto e arriba. Vale, voume meter estirado boca abaixo. Vale, estiro unha perna, estiro a outra e baixo. Vale? Apóllome ben a zona pélvica, plano ben, estiro en peines, abro o peito, estiro o cuello por enfrente e estiro os brazos. E desde aí, ca frente apoiada, collo aire e ao soltar despejo as duas pernas. Arras de suelo ao mesmo tempo, estiradas, apretadas suelo. Collo aire, baixo as pernas. E ao soltar, arriba. 2. Apreto a pelvis contra a colchoneta da barriguilla, brazos ben estirados, collo estirado frente apoiada. Se nos vai mal, ou metemos un brazo, porque nos molesta, e nos vai mellor con altura, ou unha toalla, o que queiras, vale? 3. E vamos. 4. 2 máis. 5. Última. E 6. Descanso. Estiro os dous brazos ao mesmo tempo, despejo do suelo e empuguinho os dous ao mesmo tempo, vale? Non as pernas. Depois facemos tudo xuntos. Collo aire, apreta a pelvis e ao soltar, a barriguinha apretada, despejo os dous. 1, descanso. Acordarse que se queredes meter algo de apoio debaixo da frente. E ao soltar, para alinear o cuello, vale? 2. Depois vamos intentar tamén subida. Pernas, brazos e cuello. E vamos. 3. E vamos. 4. 2 máis. Última. Vamos ahora, todo ao mesmo tempo. Cuello incluído, vale? Despejo a frente un pelillo, si podo, si non me vai mal, e estiro todo o cuello por atrás, vale? Collo aire ao soltar, pelvis, barriguinha ben apretada, despejo pernas, brazos e cuello, aguanto. Collo aire, relájame, descanso. E ao soltar, 2, estiro ben o cuello por atrás. E vamos. 3, 2 máis. 4, última. E 5. Vale. E desde aí collo aire ao soltar, perna e brazo contrario. Quanto? 1. Collo aire baixo. Escoliosis, este importante. Vamos polo outro lado. 2. Collo aire baixo, perna, brazo. E ao soltar, perna, brazo contrario. 3. E vamos. 4. Collo aire, vamos. 5. E vamos. 6. 2 más, 1 por un lado. 7.
Vamos a última. Y 8. Vale. Vamos a hacer ahora un arco fuerte, Venga, las manos debaixo, los hombros, codos levantados. Arqueamos a espalda. Baixamos, apoyamos os antebrazos. Moita xente que ven comigo a clase xa o sabe, vale? Apoio os dedillos. Collo aire, conto 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. No descanso. Vou hacia un lado, giro tobillos. Apóyame en un brazo e subo. 1, 2, 3, veito, barrigiña apretada, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. ¡Bom! Ao medio de novo, non baixo. Conto outras 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e agora vou por outro lado, vale? Giro as pernas e vou por o mismo para que me vexes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Abajo. E agora sin descanso. E así como estou, levo e levo os codos debaixo dos ombros. Abro o peito, palmas que se miran, empeines estirados, pelvis apoyada, barriga apretada, sin arquear a espalda, e cuello largo para atrás. Manteño tenso ese cuello estirado fuerte para atrás porque vou coller aire e ao soltar doblo rodilla, punteira hacia abaixo, aguanto. Collo aire, manteño o peito aberto, barriga apretada, cuello ben estirado para atrás e ao soltar 2, collo aire e ao soltar cuello ben estirado, 3 e vamos 4 e vamos, doblo rodilla, punteiras abaixo, parte do peito, aberto para recortada, cuello estirado, 5, podemos facer a última, e 6, vale, bon abaixo, codos levantados, mans debaixo dos meus ombros, arqueo espalda, subo a cuadrupedia, bon hacia atrás, estiro ben a espalda, abro o peito, tiro o cuello, collo aire, e ao soltar meto chepa, veño hacia adiante, adelante un poquinho máis, os meus brazos, arqueo baixo a pelvis, arqueo a espalda de atrás, adiante, abro o peito, e miro hacia arriba. Collo aire, apreto a barriguilla, e recto hacia atrás. A espaldilla máis recta posible, o collo ben estirado, vou hacia atrás, sento-me ben, hasta onde me chego. Veña, vou coller aire, e ao soltar, meto chepa, vou hacia adiante, arqueo, abro o peito, adelante. Collo aire, e vou hacia atrás. E sigo, veña, recto. E vou hacia atrás. E collo aire ao soltar, meto chepa, miro o ombligo, sigo mirando o ombligo, meto pelvis, arqueo a espalda, abro o peito, ombros atrás, e por último, collo arriba. Veña, fago 2 veces máis. Vou hacia atrás. E ven. 1. E veña.
y 2. Vale. Veña, e quédame boca arriba. Está todo ben, non? Aí non saltou nada, non fallou nada de momento. Pois veña, seguimos. Última parte. Veña, vámonos a meter os pés alineados, separados, como sempre, sobre os mesmos hombros, rodillas dobladas, vou hacia atrás, apoio ben a parte baixa da espalda, barriguilla, hombros, cuello estirado, pés dereitiños, peito aberto, aunque estemos boca arriba, cuello ben estirado, levanto o cuello, apreto a barriga, subo as palmas, collo aire, toco, miro como toco, contraio todo, solto aire, vou por outro lado, apreto, 2, collo aire, contraio, solto aire, 3, toco, apreto, 4, 2 más, apreto, 5, última, apreto, 6, descanso, palmas ao suelo, correjo a postura, levanto palmas e brazos, altura un pouquinho do suelo, un pouquinho de altura do suelo, que non sea moi alto, vamos, iso que é o que digo. Abro un pouquinho, abro o peito, fago movimientos repetitivos collendo aire. 1, 2 de brazos cerca da colchoneta, pero do suelo, pero sin chegar a tocar. Cada 5 repeticións collo aire e ao final solto. E 5 tempos de respiración, solto aire. Volvo a coller aire en 5 tempos, 1, 2, peito aberto, 3, 4, 5, contraio toda a musculatura, 1, 2, 3, 4, 5. Collo aire, 1, estiro ben o cuello, abro o peito, espalda ben apoiada, 3, 4, 5, solto aire, contraio musculatura da barriga solo pélvico, 1, 2, 3, 4, 5. Collo aire, 1, 2, 3, 4, 5, apreto, 2 más, 1, 2, 3, 4, 5, apreto fuerte, 1, 2, cuello bien estirado, espalda bien apoyada, 4 y 5. Última, 1, 2, 3, 4, 5, apreto, 1, 2, 3, 4 y 5, descanso, brazos. Suspendo unha rodilla, suspendo a outra. Collo aire, e ao soltar arriba as duas pernas e punteiras en mí. Collo aire, estiro en peines, rodillas en ángulo recto, espalda ben apoyada, peito aberto, brazos firmes, a cuello estirado. Collo aire, apreto e ao soltar arriba verticales as duas pernas e punteiras en mí. 2. Apreto fuerte a barriguilla. 3, 2 más, 4 y última y 5. E desde aí, collo aire bon atrás e ao soltar, vértebra a vértebra, freno e aguanto. Peito aberto, collo ben estirado. Collo aire, redondeo bon atrás e ao soltar, vértebra a vértebra, espalda reta, abro o peito, estiro o cuello, 2, apreto, 3, 2 más, cuidado, non ir moi atrás, si temos problemas cervicales, 4, última, este ejercicio que non o faga todo o mundo, y 6. Doblo rodillas, correjo postura, collo aire e ao soltar estiro. Collo aire aí de medio lado, apreto a barriguilla e ao soltar al medio. Collo aire e ao soltar aire, as dúas pernas, non xuntas pernas, agora aguanto, 2. Aí de medio lado collo aire, apreto a barriguilla e ao soltar al medio. Collo aire, vou hacia un lado e
espalda ben apoiada e o cuello ben estirado. Deixamos dúas máis. Unha. Apreto. Fago a última. Apreto. Estiro. Rodillas al medio. Baixo unha perna e baixo. Vale? Correjo a postura. Collo aire, vou atrás os brazos, contraio toda a musculatura, mentre subo o brazo, subo o cuello, giro palmas, miramos o suelo, abro o peito, brazos abajo abertos, máis cerca do suelo, cuanto manteño con todo ben contraído, miro as rodillas, solto aire, un pouquinho estou aí, mentre solto aire por completo. Collo aire, aplano ben ese cuello atrás, descanso, e brazos atrás, unha palma mira a outra, pés dereitiños, e ao soltar subo o brazo, subo o cuello, giro, palmas, abro o peito, ombros ben atrás, manteño todo ben contraído, a parte alta sobre todo, e aguanto. E veña, apreto, aguanto, veña, collo aire, e vamos, e veña, dos máis, apreto, subo, giro palmas, abro o peito, última, apreto, descanso brazos, vou atrás, suspendo unha rodilla, suspendo outra, levanto o cuello, collo aire, estiro pernas, contraio, espalda ben apoiada, parte baixa, e ao soltar, una, dos, apreto, tres, apreto, cuatro, dos máis, apreto, última, apreto, e seis, cuello atrás, perna, perna, desde aí collo aire e ao soltar, cadera hacia arriba, glúteo apertado, barriga apertado, aguanto, vértebra, vértebra, baixo, collendo aire a plano completamente, espalda colchoneta e ao soltar aire, contraio toda a musculatura, podo subir, primeira pelvis, vértebra a vértebra, hasta chegar alineada completamente aí arriba. Baixo, collendo aire relajadamente con toda a musculatura, vértebra a vértebra, e ao soltar aire, podo apertar glúteo, suelo pélvico, levantar cadera, a medida que se levanta a cadera, vai se despejando de atrás a arriba, o resto. Collo aire baixo, aplano completamente, e ao soltar, muslo, suelo pélvico, cadera arriba, pelvis arriba, arqueamos, subimos de baixo arriba, e veña, apretamos, e subimos, e veña, vamos a facer, dúas máis. Una, apretamos, subimos, y dos creo que va. Vale, vamos a tirar unha perna, vamos a sentarnos un poquinho. Brazos atrás collendo aire, e ao soltar, subo brazos, cuello, arriba, descanso, vale? E agora que fago? Doblo rodillas, sentome ben, collo, redondeo a espalda, fago un pequeno masaje por detrás da espalda, deixándome caer hacia atrás, collendo aire, e ao soltar, subindo arriba, una, deixome caer hacia atrás, e ao soltar aire, dos, deixome caer hacia atrás, collendo aire, e ao soltar, tres, porque ahora, si podo, collo aire, vou atrás, e ao soltar subo, apreto a barriga, abro o peito, estiro o cuello, e non chego a tocar, cas pernas no suelo, cos dedillos nos pés, vale? Manteño. Tipo
buscar un punto onde a miña forza hacia adiante, o meu peso hacia adiante e o mesmo peso hacia atrás. Non teño que facer forza ninguna, só teño que repartir o meu peso, vale? E vamos. 2. Peito aberto, barriga apretada, cuello estirado. Redondeo. 3. Barriga, peito, cuello. E vamos. 4, facémoslo 2 veces máis. Peito, barriga, cuello estirado. 5. Última. Y 6. Vale. Vamos a estirar unha carriña. Vamos a estirar a outra, sentámonos ben. Sentámonos ben. Peito, barriga, hombros, cuello, brazos. E desde aí collo aire e vou soltar un pouquinho adiante. Collo aire, abro o peito, apreto a barriga, estiro o cuello. Podo doblar rodillas tamén. E vamos. 2. Collo aire, abro o peito, apreto a barriguinha, cuello estirado, e ao soltar, 3. Collo aire, tronco, barriguinha, cuello estirado, 4. 2 más, 5. Última. Y 6. E descanso, porque por último vou cruzar pernas, séntome ben, estiro ben, relajo ben esa espalda, estiro e deixámoslo por hoxe. E mañá vémonos outra vez á mesma hora. Tronco adiante, peito aberto, barriguinha apretada, cuello estirado e desde aí collo aire. E ao soltar, adelanto hombros. Redondeo a espalda e miro hacia abaixo. En esta postura que estou así, solo me falta tablet, a malo móvil, porque así é como estou moitas horas do meu día. Pero xa que estou así moitas horas do meu día, compenso tamén, de vez en cando, facendo isto, peito, barriguinha e cuello, para que non se me vayan debilitando a musculatura dos ombros, do cuello, da espalda e acabe. Veña, e desde aí, abaixo. Collo aire, apreto barriga, espalda recta, peito aberto, barriguinha apretada, cuello largo por atrás. E ao soltar, vamos. E veña, collo aire, abro peito, apreto barriga, estiro, cuello. E ao soltar, vamos. E fago 2 máis. Vamos, tronco, barriguinha, cuello estirado. E ao soltar, veña, fago a última, tronco, barriguinha, hombros, espalda recta, cuello estirado, 1, 2, conto 10, acordarse que así pola tarde tendes aeróbic, acordarse que mañá vémonos de novo, miércoles, jueves e viernes, vémonos aunque sea Semana Santa, vémonos igual, apretamos, abrimos peito, estiramos cuello, 7, 8, 9 y 10. Vale, veña, vamos a ir levantando e vamos a deixar por hoxe. Veña, a perniña, a outra, a barriguinha, hombros ben dereitiños e vamos a deixarlo. Veña, pois hasta mañana.